Moi boas tardes e benvidos ao Estache Bo. Vamos a cociñar, como sempre, pero hoxe vamos a facelo con bo humor, como sempre tamén. Vide comigo porque non podemos parar ningún intre. Hoxe temos unha lasaña vegetal con queixo de bola e tamén con pasta fresca. Polo tanto, moitas verduras, vale? Un pouco de todo, despois falamos del. Un pouco o leite para facer unha boa bechamel e, por suposto, fariña e ovos para a nosa pasta fresca. Escoitade, eu pedí un queixo de bola, o que non sei é de onde me o trouxeron, Rafa, de onde ven este queixo de bola? Ola, Iván, compañeiro, oído na Golada, chef, na comarca do Deza, en Pontevedra. Aquí, Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E como pediches ese queixo bola, que vas disfrutar en plató, eu vin onde fan un dos mellores, un produto de calidade, como a sempre no Estache Bo. Pero antes, o chiste malo do día, porque o programa Estache Bo, pero os chistes xa sabes o que son. O meu marido caeu nun pozo e non lle axudas a sair. Non, é que no fondo quero bastante. No fondo, entendes? No. Che idea. Vale idea. Non vedi che lei non ci sta. Che idea. Vale idea. È maliziosa ma saprà tenere a bada un super bullo buffo come te. E poi che avresti di speciale che in un altro no, non c'è. Estou con Jorge, encargado de produción de Lácteos Farelo, aquí na Golada. Graciñas por atendernos, Jorge. De nada. A ver, este queixo bola, por que me dixeron que é tan bo? Por qué? Pois porque ven aquí dos nosos ganaderos da zona, todo con leite de pastoreo, pois é moi bo pois para fundir queixo, para unha bechamel, para Os unha gandeiros pizza. non, das vacas, non? Bueno, sí, das vacas. Chega o leite aquí á fábrica, á leitería. Sí. Que pasa con este queixo? Como chegades ao produto que temos aquí diante? Bueno, pois o leite hai que, pasa ao tanque, do tanque hai que pasteurizalo, e despois vai á cuba, eso ten un proceso de 3 horas, máis ou menos. Despois hai que, prénsase, e queda hasta outro día na prensa, despois vai á salmoera, e despois vai á cámara e está ali curando pois 15 días, un mes, depende. Ten unha curación de 15 días, un mes, non? Sí, máis ou menos. Esta forma, o queixo bola, de onde originario? Por de Holanda, o queixo holandés ese de Gouda. É como un Gouda. Sí, parecido, sí. Se che pregunto polo sabor para que o espectador entenda que tipo de queixo é, como definirías? Pois é un queixo suave, que, dá bo paladar, é ideal para fundir para pizzas. É un queixo forte? Non, é suave. É suave. Para fundir, para facer pizzas ou bechamel, cousas así. Bueno, chama a atención a forma, como dicías, originario de Holanda. E este vermello de fora, que? Iso é unha parafina de color rojo para lle dar así algo de color, algo de vida ao queixo. O de fora non se come, non? Non, a corteza non se suele comer. Vale. Bueno, pois veremos que fai Iván na cociña, estaremos atentos, non? A ver se Sí. aprendemos... A ver se aprendemos algo. A ver se o funde o que fai con este queixo. Graciñas por atendernos. Nada, ti, hombre. Perfecto, Rafa e compañía. Non sei se dedes aprender, pero se non aprendemos, polo menos imos pasalo ben, Eso hai que dicilo xa. Queixo de bola, da Golada, moi noso, da nosa terra. O que vos decía, non podemos fallar. Eso sí, vamos xa a poñernos mans a obra, porque a pasta non se fai sola. Vamos para lá. Temos que facer algo que, como din na miña casa, é pos pequenos, Se tedes rapaces, tedes sobriños, o que sexa, aproveitade deles porque é o momento de que a pasta a fagan os máis pequenos. E senón, nós mesmos, Eu incluso creo que é unha cousa, unha forma de relaxarme, sabes o que eu digo? Porque poño aquí a fariña, un pouquiño, mirad o que fago. Poño aquí un pequeno oco, e o que teño que facer agora é ir cascando nos ovos, nada máis. Imos meter neste pequeno volcán ovo tras ovo. Neste caso, vamos a empezar por 4, e se necesitamos un quinto, porque está pouco hidratada, pois iremos por el. Acordádevos, ted un pouco de paciencia e, sobre todo, estade tranquilos porque isto vai salir sí ou sí. Vamos aló. Teño aquí o meu trapiño porque acordádevos dunha cousa. Como potenciamos o sabor de calquer masa, postre ou que sexa? Cun pouquiño de sal, vale? Inda que sexa pa un doce, pa un postre. Non, un pouquiño de sal. Porque isto
revitaliza, como din os outros, o sabor de calquer cousiña, vale? Mirade, agora, con moito tino, vamos a empezar a manchar as maus. Vamos a empezar a facer, pois, este recorrido pouco a pouco, vale? Isto é amasar. Pasta fresca, como os italianos, como de toda a vida. E xa vos dixen, deixei un ovo aí por si acaso, porque o mellor vámolo precisar. Pero mentras remexemos, creo que vamos ir vindo como necesitamos o ovo ou non. Mirade, se os rapaces están con nós, non hai ningún problema. Decimos que poñan as maus con nós e que empecen a traballar nela. Mirade como pouco a pouco, eso sí, tedo mesado limpo, non seades co chans. Vale, eso é moi importante. Mirade, a masa tense que despegar das maus, de acordo? Así que, mentras non teñamos esa masa máis ou menos fina, non nos vai valer para nada. Dadme un segundiño que imos a meter ben ese amasado. Isto vai necesitar outro ovo, sí ou sí, Vamos a meterlo xa. Eso é. Vamos a quitarnos isto das maus. É o que teñen as masas. O principio é esta pegajosidade que estámosla buscando, quitar. Entón tamén vanos a dar o punto exacto de onde estamos. Outro ovo, porque isto, xa vos digo, que necesito. Mirade como veño por aquí, recollo, moi de andar por casa, non vos pensades que isto era máis difícil, verdad? Pois non, isto é mesturar, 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 e unha vez que empezamos a ter xa ese cor que necesitamos, mirade, mirade, mirade como ese ovo xa empezou a dar esa textura e esa cor que queríamos. Vale, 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 xa estamos aí. Un pouquiño de remexer, un pouquiño de amasar, un pouquiño de paciencia e un pouquiño de ximnasio. O que? Temos que meterlle aí ben duro, 10, 15 minutos, e despois pasarémola a este bol para que este media hora con nós. Vale, mentras nós facemos outra cousa, pero ten que reposar, de acordo? Reposar media oriña, unha hora, estaría lista. Vamos recollendo isto e xa empeza a coller color, Mirade, collemos todo isto. Se tedes unha paíña, podedes ir collendo por aquí, Non seades tan cochán como a min hoxe, Aí estamos. E aquí estamos, estirando na masa para que todo saia como ten que sair. Recordade que tedes que darlle varias voltas e ir dándolle tamén un pouquiño de grosor, quitándolo neste caso, vale? Eso é o máis importante. E así iredes vendo que isto é unha maravilla, super fácil. Se a masa a traballades como vos dixen, non ten que haber ningún problema. A ver, a veces que se atura aí e vai directamente. Mirade, cando a temos así, xa no noso punto de grosor como a queremos, o único que temos que facer é darlle uns cortes, de acordo? E xa temos a nosa placa preparada para botar o lume. A auga ten que estar fervendo e con bastante sal, tirando a salgadiña, vale? Témola aí casi no seu punto, de acordo? Así que, mirade, fácil e con moi sutil. Poñémola aí, en 5, 10 minutos estaría. Escoitade, según o grosor, esta en 5 vai a estar. Pero se facemos moi gorda, un pouquiño máis. Imos entón, vou lavar as mans, a facer as verduras. Eso sí, xa vos lo dixen, sempre ben limpiños no noso plató desta chebo. Vide pa aquí, que vámonos poñer xa cas cebolas. Porque temos que facer un sofrito, un rustrido, verdad? Pois entonces hai que darlle o tema, de acordo? Vamos a facer as ceboliñas. E o que estamos facendo é unha lasaña de verduras. E como de verduras vai o conto, temos que falar un pouco delas, non? A ver, vos sabedes que eu son entrenador personal, verdad? Bueno, pois eu normalmente, además de entrenar as persoas, intento darlles algunha noción de comida. É importante ir metendo verduras, froitas na nosa dieta, si ou non? Vale. Pois, cando a xente me di, pero es que as verduras saben moi mal, es que as verduras non as sabedes cociñar. Tiña eu, bueno, varias rapazas entrenando comigo e dicían que se tomaban un revolto botaban ya algunha verduriña e tal, pero non sabían facer un refrito. Escoitade, o truco das verduras é cociñalas con moito mimo e con moito cariño, como facemos todo en esta chebó. Así que vamos darlle xa rápido a estas cebolas e vamos a empezar con o noso refrito. Eso sí,
a nosa placa de lasaña xa está. Mirade, deixademe coller aquí. Eso é. Por aquí ten que estar. Aquí mesmo. Mirade. Son moi fáciles de manipular, non se rompe. Se están ben feitas, teñen que estar aí. Isto xa finiquitámolo e poñémolo en riba das outras. Non vos queimedes, un anico, mirade, collemos así e a estiramos. E un pouquiño de aceite mentras espera para a súa utilización. É un masaxe, así destes que se fan no spa. Pero non vos pasedes. Veña, imos aló. Vamos coller a tarteira e deixámolo por aquí para coller a nosa tixola. Temos que facer o rustrido, hai que poñerse xa, Un pouco de lume, xa sabedes que a nosa cociña de lume isto vai tirando. E un pouquiño de aceite, onde vamos a tirar xa a ceboliña e as demais verduras, vale? Imos aló. Vale, ok. Mirade, temos a ceboliña xa picada e vamos ir cas outras. E como vos decía, o máis importante desto é saber facer, pois, ese sofrito pequeno que facemos na casa e darlle un pouco de tempo. Neste caso, blancaremos a cebola, vale? Para que collo todo o seu sabor. E así, todos na casa ides entender por que nos gustan as verduras na casa. Incluso a esa xente que tiña, pois, certa pretensións de non tomar verduras e cando falaba con elas un par de receitas, un pouco de tempo, darlle 4 truquiños que vamos a dicir agora e todo o mundo estaba contento. Chegaban polo gimnasio, oi, Chiván, onte comí un revolto de verduras como me dixeche. Sí, eso sí que é normal. Oi, Chiván, e como fago a berenxena que non teño ni idea? Pois mira, desta maneira ou desta outra. O primeiro e o máis importante é ter voluntad, Hai que ter voluntad para cociñar tamén e pasalo ben, E pasalo ben, que eso é moi importante. Vamos coller a cenoira, temos aquí o pelador. Imos aló. Temos tamén que darlle unha peladura e tirar pa diante con todo isto. Vos, que pensades? Que as verduras son importantes na nosa dieta ou non? Que pensades? Galicia é verde e nós non vamos comer verduras. Estamos na Galicia. Que é o máis importante que temos? O pescado, a carne, as verduras. Bueno, tedes razón, un pouco de todo, Pero nós, ou eu, que teño esa teima, creo que hai que intentar, pois, darlle tamén a nosa comida, ademais de sabor, un toque saludable. E iso imos facer no Estache Bo. Vamos, xa está cantando a nosa cebola, Vamos ca cenoira e vamos seguir picando un pouquiño nela para que todo vaya co seu tino. Vale, mirade, cortes máis ou menos rápidos, porque como vamos a empezar a rustrir, pensad unha cousa. A xente que non lle gusta moita verdura, bueno, hai bastantes trucos para facer. Pois, por exemplo, picala moito, non? Para que medio se meta nun puré ou algo así. Pero si queres empezar a entender as diferentes texturas, a veces non hai que ter moita máis traza, hai que darlle menos cocción. Se das menos cocción á verdura, que lle pasa? Queda un pouco máis dura, ten máis mordida. E se ten máis mordida, o mellor, gusta vos máis. É que hai que meterse un pouco e practicar. Para iso, no Estache Bo, todas as tardes imos facer trucos e dicir cousiñas que sexan importantes para unha cociña rápida, saudable e moi simpática. É moi simpática, Eso que non falte. Vamos seguir dándolle, mira, isto. Eu son medio eléctrico, xa me vedes. Saltan as verduras por todas partes, pero non hai problema. Saltan como saltaba o de rapaz. Dicía a miña nai que de rapaz non paraba, que tiña o formijo no cu. Pois igual que ahora na cociña, que pensades que vai pasar? Pois que un cociña como é, e senón non vos fiedes, Eu non paro de falar, como podedes ver, voulle dando terra. Cando era pequeno, tampouco me gustaban as verduras. Vaya, E agora creo que, non sei, non quero pasarme, pero un dos elementos principais na miña cociña, dos primeiros. E acabamos ca cabaciña para ir xa ca berenxena, Mirade, hoxe a mestura que fixemos é así un pouco a miña maneira. O que tiña na nevera, Nada máis e nada menos. O que sí, vamos ir buscando a cor un pouco das verduras, vale, que vayan blanqueando un pouco. E sí que é verdad, o pimento ten que ir xa, pero o que vamos a botar de último é as espinacas. Deixadme aquí un anaquiño. Hai que coller un bol. Isto. Donde temos aquí?
Eso é. Vamos metendo as cousiñas que non nos vayan aquí. Bueno, eu teño visto outros cociñeiros, que teñen a basura e metida e tal, pero a mí gusta meter todo a mao, aquí, nun bol, como se estivermos na casa. E logo ti como faz? Pois así. Bueno, seguramente collas o mítico embalaxe de algo e xa o metas, e non te collas un bol e tiras todo. Eso tamén o fago eu a veces, Eso tamén o fago eu. Vamos ir co pimento, e creo que con medio verde vai nos chegar, E creo que con medio do vermello tamén. Vamos ir vindo. A ver. Eso é. Uns cortes, como vos dixen, sen moita traza. Neste caso, vai ir todo mesturado e despois vai ir ca bechamel, non? Pois entonces é máis que suficiente un corte así, a modo grosso, Mirade. Perfecto. Vos decía que eu, cando era pequeno, tiña o formijo no cu. Bueno, non me acordo moito, pero tal. É que non me gustaban nada esas verduras. Vamos a retomar isto porque é importante. Acórdome que meus pais facían apostas conmigo. A primeira vez que comín cebola crúa foi por unha consola. Sí, por uns videoxogos. Como tes aí? Pois nada, dixeron, se tomas a cebola cruda nesta ensalada, mercamos xa a consola. Aí fun eu. Eso creía que comín unha cebola e media. Estaba riquísima. Non a volvín comer en un mes e medio, polo menos. Pero aí tiraba. Hai que xogar tamén cos rapaces, E incluso saber, por exemplo, nunha lasaña, meter estas verduriñas, porque vai ser moito máis fácil que os nosos rapaces tomen. Bueno, rapaces e non tan rapaces, que hai moita xente que non lle gusta a verdura. Cala, tes razón. Pois é importante, enganalos un pouco, non? Enganalos, como digo eu. Vamos aló. Ahora, a berenxena. E vamos a pelar tamén para que vaya máis rápido. Ivanciño ten torna desa mesiña e desa berenxena, de acordo? Aí. Mirade, se apollades sempre o pelador, vale, vai ser moito máis fácil que se poñedes no aire, vale, como fixen a primeira. Mirade, poñelo por aquí, isto tamén é un truquiño, castenoiras e tal, mirade. Pillamos e xa aí, bueno, este pelador quere resistirse. Aí, home, aí. Eso é. Cuidado con estas cousas que a veces cargas o diaño, Tede cuidado que a cociña é todo bo humor, e máis non está che bo, pero de vez en cando, andamos con lume, con coitelos, hai que andar a lío. Vamos con esta berenxena que vamos a picar rapidamente. Eso é, xa vos lo dixen, isto vai ir ben cocidiño, vale, así que non vai haber problema co rustrido. Ahora un lume un pouco potente e estamos xa na onda, Inda que vai algo de pel, non pasa nada. A pel tamén ten vitaminas. Ou que? Vamos aló. Eso é. Eu creo que con esta berenxena e isto que estamos botando vai ir bastante ben, Vou botar a inteira, si. A berenxena vou botar a todo. O pimento non, porque senón tamén é moi invasivo. Miña irmá non proba o pimento. A min gustame ben, E sempre que cociño na casa ou miña nai e ven miña irmá, que non se pode facer nada con pimento. Andamos a trituralo, a ver que facemos, a ver se pasa algo, pero miña irmá ten un olfato, é da familia, E o olfato tamén, e nariz tamén, Home, pero nada, inda que yo triture, isto sabe a pimento, e non hai que engane. Así que hai que andar moito lío con esas cousas. E escoita, inda que se che gustan todas as verduras e non che gusta o pimento, pois tampouco pasa nada, non? Vamos a rustrir, vamos a coller aquí esta abrazadeira para poder manexar ben a olla e seguimos de seguido con máis cousiñas, A ver, Iván, lambón. Escoitade, isto normalmente vos que facedes? Se me mirar a quen, que faz? Bueno, poño no outro lado. Vai a olla, teño todo limpo. Home. Eso é. E se precisa un pouquiño de aceite, aí a ollo, vamos botando tamén un pouquiño de humedade. É verdade que non de botamos sal nin nada, Porque estamos esperando a botar as espinacas e despois o tomate. Ide comigo, vamos aló. Unhas espinacas, Pupelle mariño son, pip, pip. Isto de pequeno tamén se cantaba, ou que? Mira, neste caso, os tallos non os vou a empregar. Pero sí que é verdade que se queremos facer un caldo, calquer cousiña, vámonos a ter aquí cas mesmas pieles das verduras, porque con eso tamén se pode facer, Vamos aló.
Mirade, vou encontrar, eu creo que cun manoxiño así, xa sabedes que as espiñacas rapidamente se nos reducen, Vamos, aí, con alegría tamén, Así, un corte grosso, porque isto xa sabedes que o que lle pasa. Merma. Eso é. Aí metemos un pouco todo, vamos a coller todas estas. Eso. E xa limpamos a nosa tabla para poñernos con outras cousas. Porque isto, inda que é unha receta de verduras ou unha lasaña, ten a súa cochería, ten o seu rolliño rico, ca bechamel. Claro, e co queixo de bola, que Rafa trouxonolo desde Deza, ali na Golada. Madre mía, vamos a coller ahora xa a lengua e vamos a remexer todo. Bueno, sempre o digo, o que lle falta á televisión, o que lle falta ao Estache Bo, é que este cheiro chegue a vosa casa. Madre mía. Eu de pequeno pensar que non tomaba desto. E ti que farías de pequeno? Ai, a verdura non me gusta. Ai, non sei que... Pobres pais, Eles pensando sempre que fan o ben por nós e nós veña a poñerlles trabas. Ai, xuventú, diviño tesoro. Vamos, perfecto. Isto está xa co seu cor, e ca súa... e co seu cheiro. Así que aquí encendemos. Esta cociña nunca falla, Teño que ter unha casa destas. Necesito unha xa destas. Un pouquiño de aceite. Nada... Isto é como medio truquiño, É a nosa manteiga. Vale, vamos a ver que teño unha cuchariña por aquí e xa botamos así. Que se empeza a derretir para despois introducir inmediatamente xa a fariña. Tostala uns minutos e empezar a darlle ese leite. Leite que ten que estar preferiblemente quente. Así que vamos coller tamén a nosa olliña, O Iván, por que lle quentas o leite se eu de toda a vida vou no botando así? Mirade, é mellor. A min funcioname máis. Cando les por aí de outros grandes cociñeiros e tal teñen esos trucos, eu tamén quero ser como eles, non? Pois doulle de maneira. Así que neste caso, o noso medio litro de leite, vamos intentar telo xa ben morno, tirando para arriba, quente, de acordo? Vamos aló. O leite aí metido. O nosa manteiga derretíndose. Así que vamos coller unha lengua, outra que temos por aquí, e vamos ir dándolle a fariña según quente eso, Mirade, o truco dunha boa bechamel, que non sei a quen non lle gusta unha bechamel. Isto é verdade ou non? Tomas as verduras, eu sí, eu non, verduras con bechamel, casi o que non lle gustan as verduras xa di que sí. Pero gustalle porque ten máis bechamel que verduras. Vou polo tomate porque isto xa me está pedindo que leve ese tomatiño, de acordo? Así que vamos a mollar ben as nosas verduras porque a farsa, o recheo da nosa lasaña está a 10-15 minutos de salir a luz. Ca nosa lasaña vegetal, ca nosa pasta feita por nós, remexemos ben. Vamos integrando, mirade, isto que vos decía sempre, xa temos as verduras no seu punto, ben fervendo e tal, pero mirade, non quero que sexa un puré, recordade, hoxe eu quero que se mastique. Se vos queredes un pouco máis, pois nada, 10-15 minutos máis, un pouco máis de tomate, incluso un pouco de caldo que se vai evaporando. Simplemente, isto xa é unha cuestión de gustos. Queres que trisque? Que trisque. Que non queres que trisque? Ou que non trisque. De acordo? Poñemos por aquí e vamos ca nosa bechamel. Bueno, pois este bechamel eu creo que xa está listo, Mirade, cando se despega perfectamente das paredes da ola, a bechamel está. Ten o seu sal, a súa noz moscada, así que vamos directos, direitiños, a poñer un par de culleradas. Aquí, na nosa verdura, sí. Inda que despois vamos a tronear, pero mirade, así. Pero así, tras base, como se foran Trafalgar. Vamos, collede. Eu creo que unha máis, nada máis, Así.
E remexemos todo. Cuidado co chan, Miña nai vaime matar. Pero son cousas do oficio, Non se pode estar sempre... Aí, perfecto. Mirade, ora, eso sí, remexede sempre, ou intentade remexer, capala, vale, capala, ou cunha culler de madeira, pero nunca ca metálica, porque reventamos absolutamente todos. Mirade que cor, mirade que miscelánea, como empezamos a xogar aquí no estanque, como se fóramos pequenos no barrizal, pero neste caso, verduras e bechamel, Madre mía, como está isto, macho. Vale, temos as nosas verduriñas feitas, así que vamos, que xa tiña aquí adiantado o tema do queixo, xa o estuven aí cortando e aquí relando, Cuidado ca parafina con eso tal, pero este pouquiño de queixo, porque a receta ten que levalo sí ou sí. Queixo da golada, ben cremoso, e non pode fallar, digo sempre. Vamos. Boas, Iván! Quen anda por aí? Xa te deixei o felpudo na porta. Que tal, Isa? Moi ben. Como co felpudo? Home, cando chega un veciño novo hai que deixarlle o felpudo na porta para que lle dé boa sorte. É boa sorte, pa vos. Pensei que me chamabas pes porcos. No, deso nada, xa queda aí postiño. A ver, iso ou un biscoito. Pero aquí o que cociña es ti. Eu son a que levo pa casa. Isto é unha china que levo comigo xa sempre. Non, esta é unha regra non escrita, que xa firmaremos. Xa firmaremos. Sí. Bueno, se sabes facer biscoito, eu quero, Eu quero biscoito sin ningún problema. Bueno, eu xa temos cociñeiro. Bueno, mira. E que andas? Mira como que ando. Teño aquí o queixo xa relado e aquí un pouco tal. E teño que montar a lasaña. O que? É unha lasaña, moi ben, Mira, teño aquí as plaquiñas que fixemos antes. Ai, vale, esta fixéchela ti. Claro, ben cocidiñas. E además, mira, ainda ti ben Home, ventino. xa faz o tamaño do... Ainda ti ben ventino. Que funo facendo bastante ben. A ver, cuidado aí Moi que ben, vou a ver, que me necesitar. poño, sí. Eso, é perfecto. Casi vexo desde aquí, vexote millor, a ver. Vale, isto é Lasaña moi ben, Lasaña de verduras, Isa. Sí. Eso é. E bueno, non é un biscoito. Hai que comer saudable. Epa. E con queixiño. Cuidado, que vamos a metelo por aquí, que iso na cociña buscan. Vou probar o queixo, que está de bola. Eu este non me dou conta de telo por aquí. Queixo de bola, e a máis está ben bo, Digo cho que está ben bo. Vamos a coller a nosa culler E vamos daquela a esta empezar. fixéchela a man e ca maquiniña. É louco, sabes que é unha maquiniña. Moito sabes ti, Non dixo eu, como a fixeche. Se non tes máquina, que se fai estirándoa? Home, cun rodillo non se pode facer. Home, sí, É tamén. logo. Se se pode facer cun rodillo, cal sería o problema? Mira, eso. Olines. Escoita. Que pintaza ten isto? Pregunto, Pois, non parece moi difícil, pero é un traballo de rapaces. eu teño claro, lojo. Entonces, e nunca fixeches pasta con eles? A miña Irene non, que dá moito chollo, eu mercoa. Isto, bueno, a ver, podemos enredarnos, facemos outras cousas, mira manualidades... Manualidades tamén. É logo isto que son máis que manualidades. Cando faz a Claro. pasta, andas aí enredando nela, é unha manualidade, Eu creo que é o mellor por rapaces, en serio. Mira, o outro día ainda lín eu como naceu este invento do brazo este mecánico, non? Para facer a pasta. E logo? Porque dis que antigamente, que eu sou moito de lenda, xa verás, Sí? pero antigamente, cando se empezou a facer a pasta así para vender, Ajá. pois, claro, a xente, bueno, as mulleres machucaban o cereal cos pés. Como que cos pés? Sí, cos pés, machucaban así para facelo a pasta, a fariña despois. E mira, había un rei francés que o seu prato favorito era a pasta. Pero cando soubo que se facía desta maneira, dixo el, mandou que argallaran un invento, Home, para facela, non tocar os pés, porque dixo el, non, que isto despois vai a miña boca. Pero vale, un segundo. O cereal cos pés? Si, a primeira, a cascarilla, todo eso machucaban así, como unha danza, antigamente, Escoita, vai a pés, tiñan callo, non? O que? Pois vai a pés, porque o salvado... O felpudo non será por eso, non? Eu non teño callo nos pés, Home, non, Que pés? non. Bueno. Pudan un agasallo de veciña. Claro que sí. Eso, gústame moito, Ves que os veciños xogaste? dalle. Está bo, Non, xa cho deixei aí Está pa ti. bo. Mira, un pouquiño de máis, porque eso é tan cremoso, este queixo do Deza, é tan cremoso que despois xa se vai así esparcir, é casi, bueno, pan pois moi comido, bo, pouco calor Este podes necesita. majardar un cachiño para despois. Bueno, chegar a dar un cachiño é un cachiño de É lasaña unhas- tamén, Home, non? tamén, é un de lasaña tamén. Mira. Outro piso, Isto vai ser de pisos, é como unha boda. Outra piso. Sí, Ui, sí, que sí, botán, sí, sí. mi madriña. Que? Está boísimo. O que? O queixo? O queixo, É logo que sí, pensabas señor. que íbamos facer aquí. Isto non é un queixo que vende non sei onde. Bueno, está moi boa pinta, Queixo da daquela- golada, como que iba a ser, máis que
perfecto para Con nós. verduriñas, sí, Bueno, sí. Este verduriña, prato ten moi boa pinta. ten boa pinta e é bastante nutritivo, non? Home, xa, leva lote de verduras. Como levas ti o tema das verduras, nena? Fenómeno. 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 Sí. Eu doulle todo. Bueno, Xa o eu verás. creo que vou a botarlle xa esta última capa, Creo que é pouquiño máis. suficiente. Bueno, pois eu deixo, un te pouco, daquela. un pouco. Xa te vas? Xa marcho, que teño que facer, tamén. Bueno. As miñas visitas son así, eu veño a ver que faz, veño a ver a catalo. Bueno, sabes o que vou facer? Botarlle xa este queso, Eso reladiño, sí. este queixo reladiño así por aquí. Dios, me estás me facendo boca auja. Eu creo que máis que Bueno, suficiente. marcho. Bueno, Pero marcha que bueno, teño que veña. marchar. Volve, Vale. por favor, escoita. O felpudo despois bote unha ollada. Moi ben. Se non me gusta, pódese devolver. Non, Bueno. non se devolve. Bueno. Veña, chao. Isa, bicos. Esta Isa é moito Isa, un felpudo. Bueno, é un detalle, o detalle que conta. É unha nova veciña, eu quero estar con ela. Así que vamos a decirlle que o felpudo, ainda que non use, vámoslo a decirlle que gracias e que está ben. Escoitade, pouco máis. Tiñamos a bechamel, verdad? Allá habrá que botarlla. Pois vamos aló. Botelle un pouco de queixo e agora vamos botarlle queixo tamén. Cuidado aí. Vou coller a culler para botar a nosa bechamel, ou que? Vale. Xa vedes que eu son xeneroso con todo isto, doble de queixo que vai levar por aí. Isto é moi fácil. Ides estendendo así, como se pintarades un cadro ou como se tiveres ca plastilina de toda a vida cando éramos pequenos. Mirade. Mais ou menos, eu xa fun calculando para que, bueno, fosa a cantidad necesaria precisa para a nosa lasaña, Mirade, eso é. Cubrimos todos. E isto tamén digo sempre, como che gusta na casa. Eres ben larpeiro? Bótalle 1 centímetro máis de cemento, home, de cemento armado. Este hormigón é do bo, É do bo, aí. E unha vez que temos isto máis ou menos aí metido, vale, xa temos a nosa camiña feita, vamos a poñelo por aquí e vamos a rematalo un pouco de queixo, vale. Despois deste queixo, 220 grados, vale, 15, 20 minutos gratinando no forno. E estade seguros que esta lasaña vai salir tostadiña, rica, nutritiva, e para todos os rapaces e rapazas, para vos, para nós, e para os verdureiros. Aí vamos. Na receita doxe, mesturamos os ovos coa fariña ata obter unha masa lisa. Mentras repousa, facemos o rustrido de verduras. Por outro lado, deberemos facer tamén unha bechamel. Só queda facer as placas, cocelas en abundante auga e montar a lasaña xunto co queixo de bola. E por fin rematamos la faena. A nosa lasaña está máis que feita. Os guantes vámonos quitar porque temos que despedir, ou que? Mirade, a codia que fixo ese queixo da golada. Impresionante. Solo teño que dicirvos que solo espero vervos mañán. E pasao, que sigamos cociñando co humor que nos caracteriza. Co humor de Estache Bon. Aburiño!